A campaña da centola comezou en Ribeira con menos capturas que o pasado ano, pero con prezos máis elevados, a calidade alta e agárdase que se manteña ata o Nadal. Onte deu comezo unha nova campaña da centola. O coñecido como Rei do Mar volveu a protagonizar as poxas nas lonxas das provincias da Coruña e Pontevedra, xa que na zona comprendida entre Estaca de Bares e o río Eo iniciase en decembro. Unha das rulas de referencia de Ribeira que na tarde de onte realizou a primeira poxa deste demandado crustáceo. Vamos un pouco por debaixo do ano pasado, uns 500 kilos por debaixo do ano pasado. O precio parece que subeu un pouco, o precio máximo, e a media tamén, pero bueno, ainda é un pouco pronto para saber como vai a ser a campaña. En principio empeza un pouco tamén con menos kilos tamén polo nordeste, pode ser, pero bueno, ainda é un pouco pronto para saber como vai a ser. Un dos aspectos positivos que presentou o recurso é a súa alta calidade. En principio parece que está vendo calidad, a ver si aguanta hasta diciembre. Tamén tendo esta semana de nordeste, en principio se conta con que vayan baixando as capturas, pero bueno, a calidad en principio é boa. Tamén destaca o prezo que se registrou na lonxa, máis elevado que no ano pasado. €1 máis, o ano pasado estuvo sobre 17 e algo, este ano parece que estuvo máximo en 18,90. Esperemos que aguante. Este houve 500 kilos menos, tamén iso pode ser a razón do aumento do precio máximo, pero iso non é unha razón causa-efecto. Tamén pode ser que os 500 kilos menos sean por esta nordestada que empezou esta semana, ou non sabemos, eso hai que valoralo a finales de diciembre. Valor que se agarda vai aumentando nunha data clave como é o Nadal. Ao principio empeza con moita cantidade e despois vai baixando. Por iso que o tema é que aguanten as capturas e a calidad hasta as fechas navideñas, que é cando realmente aumentan as cotizacións e cando realmente ten uns precios bons e se pode gañar cartos. No referente á cantidade, recorda que os últimos 2 anos foron bons. Pero tamén depende da fecha da apertura. Este ano retrasouse unha semana máis, é verdad que tamén hai 500 kilos menos, pero tamén depende das condicións meteorolóxicas. Cando hai máis mal tempo, parece que se move máis a centola, ora con este nordeste e co frío a centola quedase máis parada e, polo tanto, collese menos, pero non quere decir que haxa menos que ano pasado. Iso vai haber que velo a finales de diciembre, que é cando se vai a evaluar o que é a temporada de Navidade. Aínda que a campaña de captura de centola estenderase ata xuño do 2025. Hai varios factores que poden influir para que este crustáceo se deixe ver máis no mar e, por ende, se poida capturar en maior medida. Se move un pouco o mar, con un pouco de mal tempo, eso fai que a centola se mova máis. Co frío e co nordeste a centola parece que se queda máis parada, entonces cae menos nos aparellos. Os pescadores seguirán seguindo a capturar esta especie e agárdase que a súa calidade vaya medrando de cara ao Nadal e a cara a final de decembro. Se aí temos unhas medias de kilos boas, pois pode que sea unha boa campaña. Se despois xa si empeza a fallar, entonces aí pois ese vai ser o problema.